Graciñas aos músicos pola música, a Afonso Traficante e Antón Blanco. Realmente as primeiras palabras teñen que ser de gratitude a todos vosotros e vosoutras por serdes cómplices desta aventura que nos quixemos situar ao abeiro das palabras dun poema de Álvaro Cunqueiro que fuxan o río e a rosa colorada, palabras do poeta Escolla Abril, porque Cunqueiro de alguna maneira quixolle enmendar a plana a Eliot, non? Que dicía que Abril era o mes máis cruel, e nosotros con Cunqueiro pensamos que non ten por que selo, que pode ser un mes propicio, un mes fértil. Un amigo de Cunqueiro, non, Carla Riba, o poeta catalán, dicía que a poesía non se explica. Tamén é verdad que se fose por el, entón os críticos de poesía non terían nada que facer. Pero algo de verdade hai niso, eu non podo explicar a poesía deses cómplices que hoxe nos acompañan no recital e os que tamén realmente lles temos que dar as grazas por estar aquí. Simplemente vou falar un pouquiño da felicidade de admiralos e de admiralas. Entón vou simplemente enunciar, eles van recitar en dúas tandas de a 4 e vou enunciar algunhas das razóns polas que a súa obra é admirable, que explican tamén que estean aquí entre nós. Van abrir o recital Alba Cid, Arturo Casas, Margarita Ledo e Juan Blanco. Imos facer un pequeno axuste na orde prevista no cartaz porque algúns dos nosos poetas teñen que, por compromisos previamente adquiridos, sair antes. E entón empezarei dicindo de Alba Cid que poucas persoas, xa non só poucas poetas, poden dicir poden convertir ou ter convertido Instagram nunha obra de arte. Eso é o primeiro que me gustaría dicir dela. O seu Instagram é realmente unha obra de arte. Tamén salientaría a súa capacidade para ampliar, para abrir o horizonte de lecturas comuns ou previsibles da poesía galega contemporánea. De Arturo Casas gustaríame moito salientar unha dualidade entre un ton meditativo e reflexivo que hai na súa poesía e tamén un ton máis lúdico, máis humorístico, eu diría que mesmo en certa medida debedor da tradición do epigrama. Diría que en realidade, aínda que isto pode parecer contradictorio, non o é se entendemos que ao final, ao cabo, o humor é unha das expresións máis elevadas da intelixencia. De Margarita Ledo, que dicir, pero a min a verdade cando pensaba en que nunha razón das múltiples non para a admiración, viñaseme á mente a definición que dá o filósofo político Jean Rancière da democracia como algo que rompe o acordo. Eu penso que a palabra de Margarita Ledo é unha palabra de disenso, é unha palabra singular, é unha palabra situada, polo tanto, na ruptura do lugar común. E de Juan Blanco diría que unha persoa tan afeita a andar coas maus entre os libros, a ter o tacto sempre dos libros nas maus, ao final, indefectiblemente, fai que na súa poesía se reúnan o oficio de escribir co oficio de vivir. Así que deixo-vos por esta orde pola que dixen, empezando por Alba Cid. Voume acomodar algo. Ben, entón, antes de máis, tamén vou comezar con palabriñas de agradecemento, principalmente a quen organizou isto, a quen me convidou, o que acabades de oír, e tamén agradecemento a todos os que estades aquí. Recoñezo por aí, en fin, colegas de carreira, compis de tese, moi no fondo. Ben, estou contenta de estar con xente que admiro, que quero, e ás veces ambas cousas, non? Neste recital. Moitos coñecedes máis ou menos a miña poética, por así dicir, as miñas tácticas, entón aviso o resto de que eu son muller bastante de poema longo. É dicir, non se asustar. Polo medio pode haber 1, 2, 3, pode haber diferentes movimentos, pero o poema segue. Ok? Entón van ser 3 poemas e comezamos. Este titúlase Ukai, a pesca con cormorán. Non sei se o sabedes, pero efectivamente, tanto en China como en Xapón, é un método tradicional de pesca, a pesca con cormorán. O lago Erjai, literalmente, mar da orella pola feitura, queda fora do noso alcance. Tamén o río Nagara, na prefectura de Gifu. Non sabemos del, como non sabemos dos xiróns de néboa nas chairas da Frisia Oriental,
nin localizamos os recordos dos 3 primeiros anos de vida. Pero con estes depósitos de auga doce compartimos os cormoráns. Alí, ucai, un método de pesca. Movemento primeiro. Unha barca de bambú esvara mansa sobre a auga estancada. Faino moi lentamente porque asistimos ao espectáculo por medio de fotografías alleas, imaxes de profesionais e curiosos, imaxes de turistas que bourean detrás das balsas bebendo saque. Se accedésemos aos gravados do período Edo, veríamos lanternas penduradas das balsas. Os artistas recréanse no lume, de modo que os fachos parecen, finalmente, cabeleiras vikingas suspendidas sobre a auga. Acéndense para atraer os peixes, para que baile, por última vez, o alimento imperial. Movemento segundo. Por veces, na partida, o pescador coloca sobre os ombreiros unha cana de bambú, como a San Miguel, coa balanza, e en cada extremo da vara un cormorán disposto ao traballo. Se acaso abanean, o movimento é imperceptíbel. Burlan todo o que queríamos saber sobre o equilibrio, eríxense en representación da xustiza. Movemento terceiro. Para que as aves non traguen as pezas grandes, estreitanlles o pescozo cun lazo de cáñamo. Movemento cuarto. O pescador rodea o peteiro da ave con ambas as mans e extrae o alimento, unha carpa, un peixe gato dourado, do inicio da súa gorxa. É necesaria firmeza e certa forza nas maus para o xesto. Ao cabo, sustraer sempre implica violencia e supoño que se o fío de prata do Eclesiastés que une a alma ao corpo non lles estivese vedado aos animais miúdos, romperíase, plin, antes de caer na cesta do pescado. A ave deixase facer, e a escea recórdanos un verso de Alfred Tennyson. Todas as cousas nos quitan. Movemento quinto. O verán imparte unha lección sobre a morte. Non erramos ao sobrepoñer a imaxe do pescador escuálido e a de San Miguel. Ambos administran os tempos, a virtude, teñen sitio no xuízo final e domean o lume. Poderían mesmo adiviñar a fortuna. Dicir, aquí está a súa carta, señora, aquí as súas troitas. Perlas son o que antes foron os seus ollos, mire. Detido nas ribeiras, calquera pode distinguir o momento do regreso pola pose monumental das aves sobre as balsas. Os cormoráns estarrícanse para secar e a súa envergadura de ás contribúe a edificar a noite. Na penumbra, a mante selada dun pantocrátor alcanza o pescozo da ave, xa liberado do anel, e acariñao. Movemento último. Na escena non queda crueza, só auga. Auga e cestos cheos, unha superposición de escamas, as formas extrañas do amor e a vasalaxe. San Miguel axustando a venda nos ollos da xustiza, unha ave que come ata saciarse. Ben, o segundo poema que vos vou ler é un poema que quizáis alguén de aquí si coñece ou algunhas persoas incluso me oíron recitar antes. É un poema que, en fin, divaga algo sobre unha suposta historia apócrifa, non? Do descubrimento das migracións. Eu, que levo garzas en simetría oposta sobre o peito, xurei ante os 5 emperadores que o equilibrio non existía, que se as garzas sostiñan todos os ríos da porcelana chinesa, era, tan só, por un mecanismo de bloqueo na articulación. Premiáronme por arriscar todo na defensa. Uns anos despois, escribinche, dicía: Rostock, 6 de xullo. Que atroz interromperte, verás. Necesito que entendas a utilidade de certo tipo de feridas. Estou rematando un ensaio sobre as explicacións premodernas da migración das aves e as especies tratadas, desde Aristóteles como viaxeiras á lúa ou mariñeiras que raramente volven. Estudei incluso un panfleto de 1703 que defende a comuñón das andoriñas
a súa reunión en pantanos e a coreografía que respectan para pousarse nos xuncos ata fundilos. Invernan baixo as augas, na calma hipnótica dos nameiros, e por iso emerxen tan clean mollado en primavera. Pero en 1822, adxunto coidadosamente a fotografía, unha frecha atravesa o pescozo dunha cegoña en África Central e a ave emprende o voo cargando coa arma e coa ferida. Cando chega a Alemanha, alguén identifica a orixe do proxectil e confirma, así, unha hipótese científica. Pouco máis lembro da carta, salvo. A partes iguais se distribúe a dor e a luz. E ao final, a lixeireza existe porque existiu o exceso. Sendo tempo das migracións, concluía, permíteme evitar a fórmula de despedida. Atlántico por medio, ondean coas correntes todas as anémonas. E o último dos poemas que vou ler, xa vindo un pouquiño máis cara acá, que vos fixen viaxar moito, é un poema que realmente, en fin, saiu un pouco por encarga, mandaronme falar dun río, non exactamente dun río, senón da Ribeira Sacra, e acabei facendo unhas instruccións para rolar o Canón do Sil. Ben, entón, unha persoa colle a criatura polos brazos e outra polos pés e balancéase cara aos lados mentre recita. Antes de discorrer o río, creváronse as placas. A miles de kilómetros doutras quebras nacían as montañas amarelas de Lipó e os bosques pétreos de Siberia. Logo apareceu a auga, buscando, como as raíces, as fracturas. 2. Recítase facendo énfase nos movementos descritos, subindo e baixando cos dedos polos brazos ou pola barriga da pequena. A néboa dos vales fluviais é diferente, crin que o sabías. A néboa nos vales fluviais suspende os outonos e a resposta das campás. Peta afeito á porta das casas e baixo o seu influxo os homes teixo descenden as marxes do río e construen escaleiras de Xacob para cultivar as vides. Se a flor da tarde cae aberta, as fillas dos homes entran no río. Fan o morto nas beiras, xogan a contar socalcos coa mirada ata que se trabucan, rin forte. Mira como brilla a lúa aos pés delas, tinguíndose, mencía, mentres crecen. 3. Tócanse os dedos do bebé e vanse escondendo conforme numeramos cousas, así ata escondelos todos. O río non arrastra nada que non sexa ouro, auga bautismal e amigos. O río arrastra os reflexos de toda unha lexión romana consagrada á trepanación dun monte. O río arrastra os extremos dos cigarros do meu avó consagrado á trepanación dun monte. Tardei anos en decatarme do paralelismo. O pai de papá construía túneles mentres lle nacía outro fillo. Non era abril, enxendrando lilas da terra morta. 4. e última. Ao rematar o recitado, tras repetilo varias veces, faise como a quen lanza o neno ao aire. Igual que se desvía o leito do río para buscar ouro no leito primixenio, desvíanse os dedos que descobren a ferida para curala. E a rolín, a rolán, a rolín, a rolán. Ata aquí, graciñas. Bueno, boas tardes, eu son Arturo Casas. Agradezo tamén, antes de máis, pois, o convite, esta sensación de estar tan acompañado, non? Tamén agradezo a compañía de todos os colegas, todos os compañeiros e compañeras poetas, e tamén os músicos que tamén os son. Querería decir algo que igual chama a atención vosa, pero nesta mesa hai tamén dous bateristas, e un chámase Blanco e outro chámase Casas, e ti chamaste Blanco Casas, así que isto demostra que o mundo é bastante pequeno. Bueno, dedicado. Un poema de 2002. Bueno, vai ser un recitalito tamén con cousas de diversa índole, non? Porque xa dixo María que eu son un poeta que non sabe ser serio máis de 10 minutos seguidos. Bueno, son epigramático.
Aviaria, tango. Este é un poema que fala basicamente dunha bailarina, Loie Fuller, a quen pintou, por exemplo, Toulouse-Lautrec e outros pintores, pero fala ao mesmo tempo tamén das galiñas. As galiñas son como lobos para as galiñas. Cando unha está doente, enseguida llevan todas a picotear na cocorota até que acaban con ela. Aviaria, tango. No fondal, un brío, extraviado. No linde de seu, o animal agónico, a beira, a derradeira doenza lonxe da luz, onde outras representan vida e un perímetro van e veñen toc, toc, e administran un efecto de dans inopinada. Espazo que illa parda de sedal, con tanxencia de fouces, espera pola morte máis tardeira, lenta, lenta ven a morte, dixo Loie Fuller, que a cor é só luz desintegrada, vermello selo de nós a caer contra os malares. Brasa incisa, toc, toc, sangue que corre, unha a unha veñen para someter o umbral da sombra entregue, tanta febleza. A fender un cráneo como o seu, unha a unha. Con cálculo de agullas e ritmo maiolo, toque dobre onde fere a especie sen mitigar a dor torturada de inminencias, alí, aquí. Compás 2x4 deitan o alento de irugas moles, elas que ignoran todo sobre o sabor do sangue mesto, a cadoira de vida, cráneo arriba, unos malares, toc, toc. Luz que extra o movimento no curral mudo das galiñas. Dixo Mrs. Fuller danzante, que movimento e non linguaxe é a verdade. Estes son uns poemas brevísimos, varios, en forma aforística. Están escritos por unha especie de heterónima que se chama Eva Bloch, polaca, A la morte lenta, 1911-1949, e a traducción é de Katarzyna Morzewski. Sombra húmida da grafía da dor sobre o corpo, igual que un tenro cadáver. Aire na grafía do corpo a caer poldras o xardín do Calvario, paxaros de Dresden. Entras a min como litoral de carne, expulsasme sempre de min. Non hai pano no escenario escuro que precedeu a roedura do sangue. A mazá póstuma xirará na cruz da saia verde e ven o corvo que fertiliza o aire. Estanques do pracer dentro que desfigure a boca que non bebe. Abrir o mar por incendiar o pozo. O riso acróbata da infancia, centeo lento da Pomerania, mareo oriental, o tacto azul de Teu. Bueno, toca poñerse un pouco máis suave, non? 2004. Tribulacións dun suxeito poético nun poema da inexperiencia. Suxeito, predicado, complemento, inciso, contuso, promiscuo ton. Inciso, proficuo, contuso, son. Lareteiro, suxeito, sen sustento. Preceptivo, suxeito con lamento. Proficuo e confuso, máis intenso son. Promiscuo, insisto, e intensifico o ton. Promiscuo, suxeito e predicado sen fomento. Ai la lelo. Ai la lalo en consecuencia. Eu saudades teño, amores líquidos, apostrófote e finxes non sabelo. Goreceste na falta de conciencia. Suores traio cando tremores líricos. E en consecuencia, ai la lalo. Ai la lelo. Ben, este é un poema coral, non sei se xa debería ir parando, este outro. Este é un poema coral que se chama Contrafeito, o ideal sería que todos acordásemos unha maneira para lelo. Eu digo unha parte e despois hai un coro que responde, non? O coro ás veces fala máis alto, pero vai baixando o ton. Primeiro un coro de todos, despois é un coro de algúns ilustrados, despois é un coro de varios, despois é un coro de uns poucos e finalmente un coro de 2 persoas afónicas. Contrafeito. Dígannos. Bancadas intermináveis nun estadio sen fondo, cruces, pértigas e insignias abandonadas no centro do escenario, súbito eclipse, silencio das aves que desorientadas deixan a ría e se acollen na torre, todos. Nación! Angustia por se sentir encrucillada,
na adivinación da morte ou na resolución dun capítulo da historia. Algúns ilustrados. Telos! Busca do rastro propio nun espello quebrado o que se furta, oh cruel envite, aquilo que se nomeou presenza. Varios. Identidade, encontro. Céfiro mesto, entre a basa inerte e a gándara de estrelas. Uns poucos. Sacrificio, amor, corpo. Asíntota que lambe o carrusel dos signos. Dous afónicos. Babel, xogo, perda. Bueno, creo que só me queda tempo para un, así que vou ler este que é un poema algo extenso, pero non moito, non? Son tercetos desencadeados que van con encabalgamentos múltiples. É moi difícil de ler, isto é bastante difícil de ler. Atrás pasaxe. Per noi viventi, con la luce cerea. Pasolini, le ceneri di Gramsci. A furia tinxida de tempo inscribe en cada paso do ritmo e progreso inmediato da marcha o algures extremo da vida. A liña detida, a pasaxe atrás, desurdida como sombra na hora case última na que algo comezou a ser pasado, residuo do común para a nube ignorar formas, voz inaudível, un movimento desatoante de esfinxe, que vira, ruxideira, deixa o grupo e regresa a saber que, onda nós. O túnel murado e a pastoral refugan testemunhas, ollos só, na multiplicación de que envolta na torboada a saber a causa do regreso. A poder ser. Regreso a poder ser. Como un anxo na chaira cegadora desarmado. Fixemos a mirada con el. No animal que sobre a máscara semella encadrar un óvalo da noite e adestra uveos, a colar. No ollaldo de vaer a historia. Non toda a historia. Só esta parte, que foi nosa e non hai causa aínda. Para entendernos que sexa umbral derradeiro de paso, dignidade póstuma de cinzas sepultadas, agora, matriz do aceno, profano e asemade sagrado na lama adiada das festas deles, sangue afluente que declare outra volta o binario do ritmo a lembrar xalundes corpos, lances, ceifa e o acontecer tamén da torre da derrúa, pois pasado e presente son lenzos para ollar a mandorla urdida, o labor único de erguer logo o canto que regrese do lume. As ruínas, o leito de mil virtas, asignaron da nós a vida que quede. De testemunhar voz, semente, aceno, lembro a nova, a boca, a cantar. Anuncio a restora de cinza e néveda, abrentes invernais sucedidos, non vindos aquí, en par do silenzo icto da cámara. Tenzón por ti, século anunciada. Boas tardes, e son Margarita Ledo Andión e non podía decirlle que non a María, non podía decirlle que non a Neira Cruz, non podía decirlle que non a diversidade. Hoxe temos unha boa nova e 2 horas souben que a Sala Numas entrou en Europea Cinemas, que se anuncia como o proxecto que mantén e que trae as salas a diversidade de cine en Europa. Por lo tanto, Santiago de Compostela, gracias a Sala Numas, pasa a ser a 675 cidade con esta prerrogativa, e a cidade sairá en milleiros de pantallas cada día en toda Europa. Cada vez que se abra unha película en Europa Cinemas vai aparecer o nome de Santiago de Compostela. Por lo tanto, Xosé Antón, este proxecto continúa tamén na cidade a través do cinema. O que vos vou a trasladar son poemas incidentais que fixen sempre de encárrega neste caso. 2 deles para proxectos visuais de unha persona coa que traballo habitualmente, Bernardo Tejeda. Traballo sobre todo é o que fai a chamada dirección de arte nos meus films, que sabedes que non temos outro modo de chamarlle, pero son intervencións máis visuais que a tradicional arranxo de aspectos puramente decorativos. Está pensada, se fixen unha escolma de xente en pasaxe, eses poemas e eses textos que van dedicados especialmente a xente en pasaxe e as persoas sen paraxe. Miro para ti na esplanada, como se fora arella,
Miro para ti na beira rúa, coas mans fora dos petos. Os pantalóns dos teus nunca tiveron petos. Unha a pé da outra non entramos na vila. Ollamos unha para a outra, en pasaxe. Son guapa, verdad? E se enterra. Cun retrato no fundo do macuto e o frufru das doas entre os dedos ou arredor da gorxa. Da túa bolsa Adidas choutan lugares e noticias boas, porque ti botas contas só para as cousas boas. Dis amorote e ris, con outra gargallada, con outra fala, con outro modo de facer o amor polo gume do mundo que paseas como se pasa man polo canto dunha froita pequena. Dis amorote e ris, casas acubilladas, tal se sentiras acalando as buguinas no porto de Liverpool ou Vigo. Arremeto de ti o xeito de poñeres o corpo nas marxes da autoestrada, a maleta de repertorio, cartoné e cordel da rapaza de Marsella, a túa cara no anuncio dos preservativos. Dis amórote e ris, con outra fala, dende outro mundo. Boas, estás ok? Eu nunca sei se estou ou non ok. Vamos coller folgos porque humor puro. Ao ler, a veces fallame o corpo. Sentiu as lúas. A alba no interior do porto. A severidade do tempo curto dos faros. O abrollo de tacto de mimosa nas coxas súas sobre metal de alxibe. Lúa de alba, lúa fría e velenosa como a flor branca das adelfas, lúa na que prenden as detonacións dos fusís polo campo da Rata, na península da Torre, na terra a ras do corpo recén asasinado. Lúa de alba entrando no betón dos silos para cereal, entrando nos depósitos de combustível, entrando MA coa lúa de alba nesta amencida lampa porque chega dun meridiano diferente no que o día vense devagar e máis tarde e máis mate. MA cruza seguido os vellos raíz e o seu andar é torpe, e é bon, andar que proe e doe. E non ten traza de parar nin se dar andado así, sombra dupla que esa témpolo en vez da folla. Andaina que conduza a MA cara ao peirao de cárrega onde olla as engranaxes de ferro de fundición dos dentes da guindastre e no chan as rodeiras dos camións de Ondarrua que pasaron por toda a noite. Unha pintada de cor verde inaugura o Comeda Lonxa e simplesmente di que non debes fiarte nunca dunha puta. Así, deste xeito, MA veu para a cidade. E ora veñen os dous poemas ligados ao primeiro, o un e o múltiplo de un. Isto é moi vadido. O un e o múltiplo de un para o proxecto expositivo Os Santos, de Bernardo Tejeda, que se expuxo en varios lugares, entre eles en Lugo, no Museo da Diputación Provincial. E o segundo, Cinco Camas, tamén é de un proxecto de Bernardo Tejeda que recorreu múltiplos lugares e que hai ben anos estivo aquí na Galería Sargadelos e agora aparece trastocado en outra obra en Ataques Campe, ese libro que publicaron aparece nunha collage que eles non sabían a orixe unha das pezas de Cinco Camas. Tal vez alguén pensou nesta cabina como o seu habitáculo elemental, como o seu cabelo elemental e furtivo, como ese silencio que escoitas aínda fora de campo, fora de cadro, fora do que os teus ollos tocan e alisan mentras prendes na ferruxe, mentras prendes na bolboreta forma de xanela, na cicatriz da manilla, na cicatriz do martirio, desexo de morte, para luir na gloria, posibilidade de jouissance, no sovexo de goce. Ese corps les andan les autres, son le corps de l'éternité. Tal vez Jean Cocteau sexa o conductor flaner do corpo ritual, do segredo do corpo a corpo en pasaxe, corpo a corpo cara ao tránsito, vai e ven inmenso de líquenes e de trazos orgánicos, trazos en bucle, silenzos en bucle, espazos incontáveis como os bucles, historias incontáveis destes corpos, a materia, o verbo fora, a carne como carne, a carne sen identidade, sen solitude, con morriña doutros corpos nos que deben fragmento, pedida de ouro, o un e o múltiplo de un, a eternidade, a querencia, o seixo luminoso, o sexo nos retrovisores. Tal vez eles
corpos transitados algures, son a cabina e o segredo que pousa nos ocos as súas as. E ahora de 5 capas. Ele dixo que o xaguar prefere carne doce e que a carne de negro é carne doce. Ele dixo que admiraba a súa liberdade. Ele díxolle: non deixes que na madrugada morra de frío ese paxariño. Ele dixo que atravesara a Sabá de Castela absorto entre as anémonas. Ele díxolle: necesito un pouco de sosego. Ele quixo gardar un pano que tiña algunhas vaguas. Ele agasalloulle un paxaro branco que lle coupo xusto, empechando o puño na cunca da man. Ele dixo: compre matar a Superman. Bueno, moi boas tardes, moitas grazas. En primeiro lugar, eu son outro batería. Quero saudar aos músicos. Acabo de flipar convosco. Non sei onde se pode topar a vosa música, pero xa mo diredes. Porque eu son devoto do New Age, do minimalismo, e fixestes aí un remix entre estilos que me deixou realmente flipado. É dicir que, como adro da miña intervención, non podía ser mellor. O mellor estaría ben que sonara de fondo, porque así me inspiraría máis. Bueno, eu entendo a poesía casi como unha servidume, é dicir, Leopoldo Panero decía que a falta de todo nos queda a poesía, e por seguir citando frases, hai unha de Hartley moi coñecida, probablemente o máis coñecido de Hartley, que decía que o pasado é un país estranxeiro onde as cousas se fan de outro xeito, non? Outro poeta, Gabriel Celaya, dixo que a poesía é unha arma cargada de futuro. Para min, o dixo, claro, nunhas circunstancias sociopolíticas moi diferentes a de hoxe. Para min a poesía é unha arma cargada de pasado. O pasado pésame moito, a vida é unha congostra moi revirada, deixa moitas feridas, e isto é o que intento reflexar, é fuxir, quizáis de min mesmo, escribindo poesía, é dicir, eu son un tipo moi alegre, pero non hai demasiada alegría na miña poesía, penso. Antes decía María que mesturo o oficio de escribir, co editar, co de vivir. E é bastante acertado. Si por eso me admiras, entendo que me admires. Pero estou seguro de que a túa xenerosidade che fai exagerar, María. Bueno, sen máis, vou a ler algúns poemas, espero non pasarme. Eu, a diferencia de Alba, os meus son cortiños, son así produto de arrautos líricos e non son moi longos. O primeiro que vou ler se chama Resplandores e é un poema que está no meu poemario Os signos as mudanzas, publicado na colección Tambo en 2001. Resplandores, é dicir, perfís, estampas, escenas que contemplo. Canta poesía pode haber nos nenos comendo cereais. Canta armonía en velos e romper iconoclastas nos dominios do método. Ou nela que decide mudar a roupa dos armarios, lavar os dentes a deshora. Avanza a soidade invadindo o territorio do solpor e faise álbum de fotos, libro de horas e melancolía. Siluetas, loureiros atrevidos que invaden as ventás son dicir herdanza e testamento da casa abandonada, dun pobre can sen dono que a lúa lle ladra. É dicir perfís, ronseis, resplandores, contornos ben amados do espazo que máis quero, do máis querido reino. O segundo poema que vou ler está dedicado a un elemento no que os galegos somos eruditos, que é o inverno, e que é un elemento extraordinariamente poetizado por todas as linguas e por todos os países e por todas as mentalidades.
escribino nun solpor de novembro en Seceda de Courel. Se chama Postal de Inverno. Madre herba recolle silandeiras tebras, chora padre vento nas cancelas, prata e aceituna a tarde. A penumbra fecha portas, trae avisos da neve, prepara a casa para o sono. Hai no fume monocorde dos carozos segredos que só o fogar coñece. Neva, en algures certa, late a sístole da noite. Este terceiro poema se chama, curiosamente, Un home de proveito. Sexa arma como un o cántico, útil cando menos como himno ou oración, como rumor dos días de todos. Como sangue, como candente ferro, sexa angueira que bebe das palabras e as fai bronce. Buscade a lavarada, ali estarei no éter, no reconto dos mortos ao remate da batalla. Será daquela o himno o meu caduco esforzo, o cántico, a palabra feita bronce. Este ten un título épico, aínda que é lírico. Se chama Cantar do Desterro. De cando a mata ven a imago mundi máis poderosa que el recorda, aquel novembro de porcos que berraban sabendo certa a morte. Ven de cando o rostro inocente do coello que tanto neno amou torcíase no regañar vil da existencia e facíase non riades estufado de coello. E era xantar de cómplices lonxanos. De cando o cativo firmaba as pernas en col do piso e renchía madeira e intuía o desacougo para sempre compañeiro. Houbo un tempo en que o aire podía respirarse pois había aire e centos de cousas pouco claras. Nunca, por exemplo, o cativo saberá de quen foron as mans encallecidas que lle aprenderon o signo da cruz, aquel aceno extraño, hoxe perdido. Hoxe poucos son os días, medran as certezas. Ninguén hai na lonxanía, ninguén regresa de ningures, non hai horizonte, todo é calma. Agora cambio a outro libro publicado 4 ou 5 anos despois, cun título extraordinariamente optimista, chamase Ruínas, e vou dedicar un poema recollendo a luva que antes tendía María a este extraño mes de abril, bueno, extraño non, penso que como todos, chove, que se chama Abril. Como feito coas raíces dos eclipses, abril fálame mentres fala declina, e vaise facendo un ceo de luz torva que instala premonicións de sal, o vento brúa, traendo nas ás mala semente. Foi abril un lapso cruel, o sacrificador impune das veas dos meus brazos, anticipando a idea do cambio, o proxecto dun final inesperado. máis real que nunca faise a idea de que chova para sempre, de que nunca volva a abril. Vou rematando. Este outro poema se chama Mais non a última, e di así: sendo así o que somos, pouco ou moito, desleixo ou obediencia, leite quente ou rebeldía, amor de nai, anacos de froita ou mans sobre un mantel inmaculado. Abrente ou noite pecha, sexamos a lonxitude da aventura ou o ventre insondable da lagoa, sexamos por un intre a soidade do lique ou viño novo fermentando tranquilo, deixando pasar o tempo. Sendo así o que somos, unha voz, un corpo, unha presenza necesaria ou apenas un paso peregrino, de certo que mañá seremos brisa ou cinza, ou imperceptible vértice dunha vagoa fuxidía. E vou rematar cun poema que se chama precisamente Ruínas e que dá título a este poema, a este libro. Nos 3 poemarios que eu levo publicados incorporei unha práctica e é que o último poema é o que dá título ao libro, de xeito que sexa como unha especie de epílogo ou colofón que recolle todo o sentir do poemario. Ruínas.
Onde se percibe, por máis que volvo a reo, o mesmo cumio das preguntas? Que será a orde cósmica das cousas? A perspectiva fuxidía apenas perceptible do que se agarda de nós? Un trópico, unha fenda, unha sorte de liña divisoria? Porque sinto tan perdida e lonxana a melodía íntima do vento nos outos solitarios, porque voto en falta de tal xeito de valar da lúa na volta das estrelas que no paseo confidente, cando xa nada persoalmente se espera, comprobo que o solpor non trae máis que silencio, eternidade. Ora é, tal vez, de finalmente os sinos chamaren e nos convocar e máis unha vez sermos de todos e entregarmos a liturxia de trocar as roupas e xogar a non ser nós, mentres nos bicamos e nos desexamos paz. Ora é de acaso unha vez máis fuxir cara a ningures, probablemente hora de nunca máis fuxir cara a ningures. Tan lonxe o máis íntimo de min, a voz, revivindo a dor, a sensación primeira do limo que no río perde o tacto dos pés, e interpretando a risa, o luminoso e sempre novo enigma da risa dun cativo, desempeñando un patético papel de testemunha, desesperado da vida e como sona a mañán e a sobremesa, na tardiña con furia reclamando a pedra derramada da silente ermida, o ruído amado das casas nas ventás, o bacelo nas mans da miña avoa, as ruínas da ponte en que se deita, insomne, vertical, a travesía de min entre as estampas de un tempo atrás. Ruínas, de días nos que un neno comungaba arteiro, xurándose, así como caladamente, nos límites dun traxe de almirante, ser en diante o máis grande pecador que o mundo xamais coñecería. Moitas grazas. Estou tendo algúns problemas cos pedais, entón vou intentar tocar de todos xeitos, en todo caso, desculpade.
Graciñas, Afonso, por sobrepoñerte aos problemas técnicos e facer da necesidade virtude. E imos seguir coas razóns para admirar. Abrimos entón esta segunda quenda de voces. A verdade é que tiven unha gran fortuna que foi ser alumna del Nade Carlos e poder escoitar canda outras persoas unha cousa que era maravillosa que ela nos contou acerca do lume sagrado e de como o lume se ia pasando de mans en mans dos poetas máis vellos aos poetas máis mozos. E penso que na súa poesía hai algo desa relación vivificante co pasado. E iso é difícil de acadar e eu vexo no seu ton e no alento do que ela escribe esa relación vivificante e intensa co pasado cultural. E ademais é realmente un luxo escoitala porque non se prodiga e agradezo especialmente que estea hoxe aquí. De Jesús Castro gustaríame salientar o xeito no que lle está a devolver a través da súa poesía moza unha certa centralidade ás nocións de intimidade de suxeito poético e tamén salientaría a súa capacidade para a construción e para a creación de imaxes que se ve tamén non únicamente na súa poesía senón na súa narrativa tamén. De Lara do Pazo Ruibal diría que consigue converter a poesía nun escenario para a convivencia entre distintos medios e linguaxes artísticas, desde o visual ata mesmo o sonoro, non en falando de música, porque penso que mesmo algúns dos seus poemas foi musicado recentemente. E de Ismael Ramos salientaría a súa cualidade visionaria, que non é unha cualidade ao alcance, penso, de todos os poetas. Hai quen escribiu que escribía para ver, e efectivamente moitas veces escribimos para ver, e diría que cando somos capaces de ver con moita precisión o presente, de alguna maneira somos tamén capaces de anticiparnos ao futuro. Deixo-vos con eles. Grazas, María. Para min, sí que foi un auténtico luxo ter tido a María como alumna hai xa tantos anos, despois empezar a coñecela e ser, ter tido tamén o privilexio de ler os seus libros. Ela sí tiña que estar aquí, pero non nesta calidade introductoria nin de presentadora, senón realmente participando con nós da súa maravillosa e excelente poesía. En fin, está de alguna forma, eu armeime aquí, como lle decía María, de bibliografía, é unha de formación profesional. En fin, non sei moi ben por onde empezar. Eu sí pretendo non ser moi extensa. Cidade abaixo. Tarde de verán na cidade, e como os días son longos, morre o sol ali onde as xeringas dormen un sono pesado e mesto. Por un intre, o arrecendo das travesas fálache doutros veráns á beira do río, da muller aquela que ás veces chegas a esquecer, mais non o seu sorriso, que chamaba por ti e ti eras outra ofrenda do verán, daquel Deus longo e tendido. Trazas a ecuación e crees que todo iguala a música dos grilos, na erva rubia, rutilante. Agora, ti non és 30 anos máis vello. A cidade é mesmo a estación, mesmo aquel espazo aberto para os xogos, e ao fondo o camiño que entraba nas viñas que tiñas sempre a intención de percorrer, porque todo era extenso e ti podías abarcalo. Ante o tranvía que chega na parada, son outros os que agardan a rendición da tarde. Ti camiñas, seguindo o rastro das vías. A cidade cambia o sentido, e do arrabaldo nacen con forza as rúas, as primeiras tendas. Uns homes xogan ás cartas. Ti camiñas. Pronto a noite fará un carrusel detrás dos teus pasos. Tamén ti dormirás. Moito irase deitar canda ti, no leito escuro dos recordos. Este poema pertence a un libro meu que se chama 1999, que agora parece realmente tan lonxe tamén.
O meu primeiro libro que saiu á luz, o meu primeiro libro é Alta Casa, que é aínda anterior a este, que aínda me parece máis lonxe, e del rescato este poema dedicado a unha tarde en Entrimo. Era un 124 e a estrada aberta como só poden ser as vías do verán. Fóramos en Entrimo. Agora eu son cronista dunha historia con ausencias. Daquela éramos 5 e conducíamos no domingo cara a Entrimo. Era un partido, era unha tarde de fútbol, pero eu recordo non saber o resultado. Vexo só a algún de nós dicir que nunca alá chegara a Entrimo frente ao adro da igrexa. Setembro ardía, maimiño no corazón das vides, tamén nos nosos. Eles quecidos na bella amizade. Eu, ateigada de impaciencias, días sen alento da primeira mocidade. Paréme a fitalos ao pé do coche, antes de tornarmos. Daquela, souben que un domingo dun tempo afastado, tentaría eu evocar, deixar o cadro dos que daquela terían xa marchado, e dos que quedamos, pero xamais, faremos outra vez esa excursión, o mesmo Entrimo de setembro. Trouxen algo tamén do meu último libro, que xa hai tamén moito tempo que saiu. Teño por norma non lerme, e hoxe fíxeno para seleccionar algo, e sinceramente todo me pareceu tan infinitamente triste que, en fin, non sei, custoume coller algo, bueno, que digamos non tivera, non esa sensación. Este poema non ten título, se lle tivera que dar un, supoño que sería algo así como Caixón desastre. Poliña de Carballo de Xurés, Elandra, colar da miña nai, cartas dun amor que foi, mármore azul do Incio, area de Panxón, solpor invernizo traído de Bouzas, sorriso dos nenos no patio, garabullo de Ons, resmas de liño da Touza, caderno que estivo na fonte de Santo Antonio, crollos do Arga e rinchas da ría, cadro enmarcado de Oltrarno, nubes de foguete brancas, tristura verde Compostela, os pasos no portal e a pechadura que data ao virar o nome de hoxe. E por último, un breve poema que podía ser triste, pero que non o é en absoluto. Último ou penúltimo, depende. Poño o seu xersei e xa son ela. Percorro os pasos que me levan praia adiante, cara ao quiosco. Sinto a calor tan branca nesta mañá, abismada na luz. Estou viva. Podo estragar minutos que me nacen como libeliñas tenras ao sol de xuño. Teño sopros de vida a feixes. E nada sei, nin da pola dourada que pende do loureiro, nin da sella umbría, nin mesmo do pozo no que remansa a auga, que nunca máis a correr. Bueno, tranquilos que eu non son batería. Peor porque son ex batería que os maestros. Bueno, gracias, boa tarde. Gracias a Campus Cultura por invitar, a María en concreto porque foi que mo dixo, a todos vos por estar nesto que parece unha boda pola mesa redonda, pero é un recital. E vou facer trampa, ou todo o contrario, vou falar de poemas con palabras como noite, amor, chuvia, sexo, vida, música, que son cosas que todos coñecemos, así que non quero que ninguén diga eu non entendo a poesía, ou se o di, que sea con apunte, que sea eu non entendo a poesía, pero
Ten que ver con algo parecido á esperanza que atope gran prazer en sosterlle a mirada a descoñecidos, aos espazos negativos das fotografías e aos cuartos baleiros, e a todo o que comeza, porque é simple e axiña imposible. Definitivamente ten que ver co amor. Quero ter mar das cousas que se abren ata non ser, a calor das prazas, os surtidores das fontes, a mirada dos descoñecidos, e quero perderme en primeiras veces, suceder só de repente, para suceder con pasado a vida, salvaxe, como un encontro en ultramar de homes bailando como faros, querendo estoupar con coidado os uns nos outros, e desbordados de ópalos, aniquilar o tempo. Brillamos como un mar soñado por insectos, brillamos como un mar soñado por insectos, brillamos como un mar soñado por insectos, brillamos como un mar soñado por insectos. É difícil ser auga e darse en auga, admirar a súa deitada sabedoría, a graza serena coa que os líquidos saben compartirse e coa que nas horas alucinadas, nos descansos ofrecidos, nos entregamos a cumprir un horizonte. Pero sabemos tecer brillos, sabemos que atravesar augas consiste en ser tesoira que dá puntadas. Por iso, o vento é un xastre que deixa nas ondas traxes de noria, áxiles tenruras redondas, abríndose ata as praias, abríndose ata non ser, abríndose ata onde o mar se lle permita soñar con non ser. E xa os insectos se encarguen nocturnos e despreocupados de escintilar por el. Brillamos como insectos soñados por un neno, brillamos como insectos soñados por un neno, brillamos como insectos soñados por un neno, brillamos como insectos soñados por un neno. Penso nos líquidos, poden ser escuros. Penso en lamberte como un mármore durísimo que tivese que esculpir buscando a máis complicada forma en que non houvese maneira de dar feito e tivese que parar e non pararía, morrería de sede, pero penso nos líquidos. Poden ser de mármore. Penso na túa forma imperfecta porque fui incapaz de lamberte todo ben que debera. Penso en xuntar as palmas das mans, en agardando, e a morear, a saliva dos días, e vernizarte, e laquearte, e cubrirte, pero penso nas formas, poden ser líquidas. Penso nas pingas cos que te rosaría, penso en pequenos ventres líquidos de transparencia pluvial, e non tanta. Penso en pingas amendoas a pulpa luz, poden ser escuras. Penso que faltan noites para que te lamba, do mesmo xeito que faltan formas de escurecer os líquidos. Todos os líquidos. Marmórea, mandorlas en luz, a noite escorrega como un líquido que pensa, líquido que pensa, líquido que pensa. A chuvia é dunha cor que só se pode ver cando escampa. Agardo a que suceda, como esperando algo que me prometa que vou poder esperar sempre por ese algo que non se cumprirá. Hai tristeza no posible. Algo como que precisa decir a chuvia e queda escrito o momento en que deixa de chover e só todos os demais podemos velo. Para ela xa é tarde, pero non desespera, porque sabe que iso é o único que lle permite seguir sendo. Só o que xa acabou pode ser perfecto. Non mo digas para que non se me esqueza. Hai cousas aínda por facer, hai cores imposibles, promesas perfectas. Queda certo consolo na tristeza. É noite, e deitámonos na rúa. Só durará un intre esta casa. Erguémola cun eco de satélites, cunha alegría de órbitas que gloriosamente encollen e útiles acompañan. Non durará a noite. Virá o día pausarse, animal orgulloso e extasiado, vaca con candís nos cornos, e os nosos corpos descansarán como feridas no corpo da luz. O ceo estará tan claro que saberemos por un intre que o mundo quererá renderse. Teremos conquistado algo, o son das campás promesas. Na cara o xesto radiante de que mira pola ventá sen tratar de descubrir nada. Non durará este intre, pero mentres, aquí deitados no chan, a lúa é real. Ergaránse nos nosos ollos, cada vez que a miremos xuntos, todas as casas da noite. Que complicado querer ser unha canción simple, e non facer do silencio inimigo ao que aprender a admirar, nin das nosas voces talismán tranquilo para pousar na soleira dun cuarto no que persiste o olor familiar dos totais descoñecidos. Fora nubes veloces advertencias. Non ten sentido falar da nosa voz en singular, non ten un centro este cuarto. Pasamos moito tempo acarados ás ventás,
porque é importante ver que un cristal abre a tarde en dous como un pexego, e preferimos iso que está roto, porque sabe estar máis aberto. É importante ver que un cristal poida crer na súa propia mentira e cantar unha canción simple na que a paisaxe admita que non vale nada e sexa así a fin libre. Dentro deste cuarto, a cadeira, as baldas, a lámpada concretas van estar ricando enteiras as súas sombras. A noite, como calquera mapa, falará do que falta. E cando nos deitemos, cada un na súa cama, tras apagar a luz, todas as cousas se farán reais. É dicir, todas as cousas se millarán necesarias por un intre. Somos pasaxeiros como unha pluma. É algo que creo porque os escritei unha canción, pero non sei en que sentido dicía. Todo pode pasar, todo pasa, o pasado é de prata, o presente unha choca nos ollos, o futuro non pesa, o futuro non pesa. Somos pasaxeiros como unha pluma dun paxaro que non cree nas pedras, nos anxos, nas pedras de leite dos anxos. Un paxaro que sente nas campás o seu deus de ecos e ten fe xorde na persistencia, quieta cada vez máis, quieta en avalanchas. O presente é de bronce, o futuro unha subiu ao lonxe. O pasado non pasa, o pasado non pasa. Somos pasaxeiros como unha pluma que desaparece se se pousa, porque entón sabe tan pouco o ceo dela como sabe o mar do orballo, como coñecen as cuncas sobre o inmenso. Pero ás veces temos ganas de desbordarnos e pousarnos en todo o que está roto e dese xeito amar. O futuro é de ouro, por afinar, o pasado tangue o corazón, o presente non pousa, o presente non pousa. Somos pasaxeiros como unha pluma de moita dura e dureza que boura con estrondo contra o aire, como unha badalada que perfora e rima o día, como unha badalada, como pequenos brillos, unha música, somos unha música que é xoias furando o tempo. Así atravesamos a vida, así temos a idade da vida cando atravesamos. Bueno, moitas gracias tamén por convidarme, é unha maravilla estar aquí con xente tan extraordinaria e con tanto público ademais. E gracias, María, polas palabras tan bonitas, a ver se estou á altura. Truín dous poemas hoxe, longos tamén, como os de Alba. O primeiro deles chamase En coros, e vai aberto por unha cita de Coco Rossi, dunha canción de Coco Rossi, que di Noah's Ark came to my house one day with all of his animals and took me away, que ven dicir máis ou menos a Arca de Noé veu a miña casa un día con todos os seus animais e levoume con ela. En coros di así: as mañás, mentres os animais tolean, gastamos o tempo en buscar civilizacións antigas, anegadas nos encoros que nos mesmas construímos, nos muros de contención das cortes que nunca agardarán os animais tolos desta aldea, nos muros de contención das cortes que só nos conteñen a nós. Os días de frío procuramos dormir dentro, deixar que o vento enrede no pelo, para erguer pola mañá a cabeza do chan e mirarnos calvas nos espellos das mans. Esa é a nosa medida da beleza. Desexámonos co corpo sucio, co corpo sen lavar, enlamado, chovido, desde a primeira vez que non teñamos onde pasar a noite e nadamos durante horas polos charcos negros da cidade. Nos éramos daquela un pouco forasteiras, un algo máis inocentes do que agora. Estábamos cheas de barro, ata dentro dos ollos, e cando fomos quitar a roupa miramos tanta beleza que non podíamos máis que chorar e esfregar a cara para que non doese a luminosidade daquela imaxe. Nunca aprendemos a querernos, pero iso pouco importaba se non podíamos evitar a devastación que nos producía o tempo. Se non podíamos arrastrar os nosos libros alá onde íamos, apenas podíamos arrastrarnos a nos mesmas. Rabuñamos as partes internas do corpo polas silvas, onde vai menos calor, onde nos confundimos con insectos de ollos grandes e cornos e codias negras e veráns infinitos. Co corpo sucio chegamos ata outono, como se non soubésemos del. Co corpo sucio mergullamos a cabeza no mar e esquecemos o noso nome, mentres o mar. Co corpo sucio perdemos o norte e non sabemos volver a casa durante días. Preguntamos polo camiños máis vellos do lugar que agardan apostados nas portas dos bares cun puro entre os dentes. Perdemos o sentido do decoro por baixo do corpo sucio. As noites do verán pasan a modo, aínda que as máis das veces pensemos lo contrario. Na pedra, as olas rabuñan a parte anterior das pernas como non rabuñamos a parte anterior das pernas nas silvas. No monte o tempo trepa unha por unha todas as árbores. Cai a noite, cando aínda é día, ceamos landras e piñas aínda fechadas e fentos.
Ceamos bacalouras mortas que atopamos ao pé dos matos. Somos dúas, pero somos case un exército. Ás veces somos 3 ou outros números que nunca aprendemos a contar, todas cos corpos sucios, os diversos corpos que carrexamos para as diversas ocasións, todos igual de sucios. O malo de non ter insomnio é que non sempre estamos expertas. O bo do insomnio é que cantamos e bailamos en vez de dormir. Pola mañá adoezo de amor porque estou soa co meu corpo cheo de terra. Pola mañá parece que dormín no tobo dunha toupa ou na cova dos lobos, pero que hai veces que si paso a noite cos lobos. Hai noites que son eu o lobo. Entón, pola mañá, buscamos aldeas anegadas por encoros e aproveitamos a forza das correntes para nos lavar un pouco. Os animais, fora dos muros, tolean. Sentímonos desexadas por esa tolemia que camiña espreita ao noso redor, que nos lanza presadas de terra desde o alto dos penedos. Sentímonos sucias e o mar está lonxe, pero esquecemos igual o noso nome. E o segundo poema, que se chama O monstro, vai encabezado por unha cita de Nicolás de Cusa, que é un señor medieval que me cae así bastante ben. Pero non a vou ler en versión original porque non sei latín. E son desas persoas que creen que as linguas hai que respetalas anda que estean mortas. Entón vou dicir directamente en galego. E di, nada hai de certo na nosa ciencia fora das nosas matemáticas. E di así o monstro. A quen lle pertencían os números? Preguntou. E se o primeiro de todos eles debía de ser o máis pequeno. Nas galerías daquela casa, espirais, fórmulas, sucesións de ceos auspiciados polo ollar canso de Fibonacci. No primeiro día falou de xeometría e aritmética, das proporcións dos corpos, do cálculo aproximado das súas áreas, os seus volumes, a predición da súa traxectoria, a velocidade exacta dos seus pensamentos. Despois virou cara aos números imaginarios, os que lle habitaban a caixa do peito e navegaban pola auga e polo sangue. O nome que tivera sempre antes de nacer, os rostros e as mans que perderan o transo do xiro, as palabras pronunciadas na caída da folla, os medos. Nos medos fixo un alto. Estaba no día 18 e estaba na noite 19. O seu iris xa non era lexible como antes e os números revelaban unha tendencia clara á escuridade, á confusión, a signos que xa non eran universais e predicibles. As sucesións de ceos, tornados en noite, non permitían anticipar os cambios de estación, nin as subidas e baixadas das mareas. No medio daquela escuridade, os números non eran guía nin intuían o camiño. Non se pode calcular o universo cun só número, dixeron as paredes da casa. Non se pode coñecer a incógnita se só se sabe contar con números enteiros. As incoherencias non podían ser integradas de todo e traducíanse en silencios, en combinacións absurdas. En linguaxe matemática apareceu o baleiro. Non toda a escuridade era transcrita. Busca no tacto as fraccións, dicía a voz. Son as fraccións atopará o sentido da negrura. Os medos armábanse en fórmulas extensas, tan complexas que sobordaban o espazo da casa. Na xeometría fractal, a escuridade multiplicaba os seus patróns. Un golpe de aire atravesou as paredes e os números máis pequenos comezaron a se colocar. Diante dos ollos, aquel caos simbólico adquiría un sentido inusitado. As proporcións quedaban identificadas como os corpos, as cores, as texturas naturais, as incógnitas. Todo era descifrado e se deixaba ler, coa facilidade coa que as ondas enchían as praias. Conforme as cifras foron caendo en orde e as ecuacións tomaron o lugar que lle correspondía, a oscuridade persistente tamén desapareceu, como se esa fose de sempre a súa misión. As paredes e o teito fixeronse transparentes, o contacto coa luz cegadora que arrasaba todo. Os algoritmos eran agora partículas en suspensión a contar as virtudes da súa armonía. Nada parecía lembrar a noite longa na casa do monstro. Moitas gracias. Hola, moi boa tarde a todos e a todas. Voume intentar acomodar no taburete este porque non me preguntéis por qué. Houve unha época que recitaba moito e alá onde vayas o taburete pode cambiar, pero é igual de difícil encontrar postura no taburete po poeta. Non sei se vos viches, pero casi todos nos revolvemos un pouquiño antes de empezar ou durante. Entón eu prefiro estar asentado antes de empezar. Dicía Jesús que isto parece un salón de bodas. Gracias a iso síntome especialmente cómodo, non esperaba menos da USC tampouco e a verdade é que me ven moi ben. Vou empezar lendo uns poucos poemas do meu primeiro libro e decía antes Elena que os seus eran, bueno, xa tiñan anos. O meu ten un mes e o mellor incluso dá máis vertixe telo tan de preto. Entón dicía que me ven moi ben estar nun salón de bodas porque o libro comeza así.
Casei co fillo máis novo dunha familia feliz fronte ao mar. Os rapaces emerxían das ondas nus e pequeniños, ata chegar aos brazos das nais. Ulía a crema solar e había xoguetes de cores para todos. A temperatura era suave como as formas da area. Durante o día, as nais alimentaban os seus fillos con anacos de froita partida cos dedos, a máis branda, ou con coitelos, a que ofrecía maior resistencia. Algunhas mesmo se abrazaban e lles puñan nomes para berrar por eles se ian moi lonxe ou se confundían entre a multitude. Os rapaces permanecían nus na súa maioría. A outros ensinábanlles o que era a vergonza. Todos gardaban silencio. Os nenos e as nais. Ninguén cuestionaba nada. Despois chegaba a noite e algúns rapaces perdíanse de novo entre a auga. Casei co fillo máis novo dunha familia feliz fronte ao mar. Tiña nome, vergonza e sabía nadar. A mañá era fresca como entregada a uns nenos nunha praia, dixo a escritora. E a sentimos. Dis que as gaiolas dos pescadores a subían, pero eu non oio nada. Esa mesma noite penso, isto debera ser a perfección. As luces apagadas, o lume. Os mariñeiros mataríanse nada máis a chegarse á costa. Bebo ata que se me afunden os pés. Pola mañá, a area está fría e chéiranos a roupa a fume. Xa non hai nenos. A promesa nunca debera xogar co recordo. Fuxe do paxaro, do sangue, da víscera. Queda coa mesa, senta, pois só ela sobrevivirá aos seres que observan. O soño dos nenos. Observas o voo das gaivotas. Divírtestes e se atragoan cun cacho de peixe. Os demais nenos cantan. Xa non é verán e a praia prepárase para a tormenta. Os corpos minguan. Os nenos cantan e corren para non enfermar, porque o frío de setembro enferma os nenos. Pola noite dormides nas gaiolas dos pescadores. Sangrades o seu corazón. Pola mañá a brancura trae un cabalo. Vedes este cabalo? Pregúntaslles aos demais. Vemos, sí. E os nenos cantanlle o cabalo. Sabedes o nome deste cabalo? Ninguén responde. Este cabalo son as portas pechadas, a area que escapa, o froito do mar. Entón, os nenos celebran o cabalo como se celebra calquera aviso de desgraza. Algúns tosen ao cantar. Son brancos como o final do verán. Dentro dos pabillóns, vístense cos xerseis brancos, agora xa amarelos polo sol, que o Concello lles regalou ao inicio do verán para os días nos que se levantase vento na praia. Sentan preto uns dos outros. Intentan non tocar coa pelo chan. Saben que non deben arrefriarse. Agardan o que lles teñas que dicir sobre o cabalo. Como recibir o mar sen que lles doia, despois de coñecer a dor. Os rapaces saltan o poldro. Dormen sobre o chan. Exercitan a graza. Vomitan ante o que é santo, porque recoñecen a excepción e a incomodidade. A igrexa ten os teitos baixos, como de bodega. Rezamos ao Deus dos alimentos. Teño a fame das cunchas. Pola Pascua comíamos ovos duros e pan, guindabamos laranxas ás cabezas das galiñas. Era a celebración do corpo e da fame. Acaso a fame é inimiga do corpo? Durante anos pensamos que a fame obraría milagres. Tamén o mar foi a fame. Ata que fomos ao cabo e nos dixeron: vedes isto? Este é o milagre que podrece nas ofrendas. E todo eran ondas desfacéndose. Unha e outra vez. Como nace a fame no animal. E os días. Como se fabrica a morte no interior dos pulmóns do pan. Entón, quixen renunciar. A miña fame por un corpo. A vila esperta chea de coches percorrendo a avenida.
Teño a tristura dos pobres. Teño a alegría dos pobres. Teño o amencer dos pobres. Negar o azul é máis que nomealo, non falarei do mar, xa non se pode, pero entón de que? O amor sucede nun coche e case nin vemos o mar pola néboa, pero está aí. Case non hai pobo, pero está aí. O amor é un corpo, o mar é un corpo cheo de corpos que non poden falar. O amor é un pobo que non pode falar. Negar o azul é falar da auga e da carne. Negar o azul é a rocha, o debuxo das mans sobre a ferida. Quero para ti un lugar que ula así, como este coche, esta calor da calefacción, algo que nos acariñe. Negar o azul é o cariño co que se abre ferida. Non imos ter medo da dor. O mar é o mar, o amor é o mar, unha viaxe en coche. Elíxote a ti para que me leves ao cabo do home o día que saiba que vou morrer. Ti oirás a verdade. Entón, non falarei do mar. Será outra cousa. O azul será xa outra cousa. Unha das cousas que me encanta dos recitais en xeral e deste en particular pois que me sinto como na casa, porque claro, coñecémonos todos ou case todos, e estaba pensando que é o primeiro, creo que é o primeiro recital que vou organizado pola universidade, esa institución que tan sabiamente nos axudan nos ensinan a respetar e criticar a partes iguais, ou eso penso eu que deberían facer, e hai moitos que fan. E, claro, pensaba na xente que recitaba hoxe, a min que me tocaba de último e podía ir compilando anécdotas e dixen, jolín, sei que teño anécdotas con todos, non? Por exemplo, con Afonso e Jesús gañei o meu primeiro premio Minerva, Antón roubei unha postal para un proxecto que despois nunca se levou a cabo, con Jesús lin un poema a dous eu nun bar en un taburete moito máis incómodo que este, debo dicir. A Lara coñecina hoxe, unimos a universidade. Con Alba tamén uniu a universidade, pero xa era un rollo máis de traballo. Con María teño o privilexio de pensar e escribir. Blanco Valdés non o sabe, pero eu escribo moitas veces correos de Dorna ao servicio de publicacións para desculparnos por chegar tarde. Con Arturo agora teño a oportunidade de aprender semana tras semana moito e cada vez mellor, ao contrario do que digo Wyoming, pero con ele moito e cada vez mellor. E hai pouquiño, xusto antes de eu entrar a formar parte do comité de redacción de Dorna, que é unha das cousas boas que me trouxe a universidade, convidaronme a participar nunha das seccións novas, que ademais foi idea de Alba, que se chama Poéticas. Eu ademais era o primeiro poeta así novo, o sea, descoñecido, o que yo pedían, e eu dixen, bueno, pois, dado que teño unha excusa para, voulle escribir a Elena de Carlos, e que para min é, pois, tampouco me vou desfacer aquí en eloxios porque quedaría feo, pero é probablemente unha das máis grandes voces da poesía galega contemporánea, e ela tivo a xenerosidade de participar con aquel tolo que lle escribiu un correo, con aquel descoñecido que lle escribiu un correo, e lle dixo ofrecer un misto, e vin a oportunidade de poder, despois de lela, colaborar con ela. E hoxe, deus a casualidade unha vez máis de que sen poñernos de acordo nin nada que se parecese, os dous trouxemos o poema que escribimos para ler hoxe aquí. É unha exclusiva, o sea, disfrutade, non contábamos con que fose pasar, entón eu escribín un poema e despois ela tivo a grandísima xenerosidade de contestarme, e o meu titúlase Alas I Cannot Swim, que ven sendo algo así como Socorro, non sei nadar, e di así: digo, teño 21 anos e non sei nadar, da outra beira do río está na árbore o home e o meu corazón. Observo tentado o reflexo das cousas. A miña intelixencia non é útil. Non poderei abrir as augas cunha palabra, porque no fondo da palabra hai carne. No recordo da palabra existen anaquiños pequenos de carne. Elas tamén afunden. Non é sequera unha adiviña. Como chegar ileso á outra beira do río sen que me coman? Hai que tomar decisións. Estou sentado ao bordo do peirao. A xente camiña detrás de min falando alto. Hai música e os barcos cruzan dunha beira a outra cargados de turistas. O sol castiga os azulexos. A auga está en todas partes.
Hai tamén un can que ergue a cabeza cando alguén pasa demasiado preto do seu sono. Aprecio o sangue transparente nas plumas das aves, porque só amamos aquilo que avellenta. Perdémolo todo mesmo antes de nacer. O heroe parte sen a súa amada e confía o seu corpo á luz e ao vento. Podo dicir, teño 21 anos e non sei nadar. Este é o meu estómago, este o meu cerebro, chamo Ismael. Por que habería de cruzar o río? En soños, o rostro do afogado. Hai un Deus para representar os homes e outro para as cousas. Hai un Deus que reflexa na auga o meu rostro. Non creo na salvación, non creo no sangue. Creo na desesperación da amada. O can esperta e camiña preto da auga. Son o rapaz sentado ao bordo da cama, a piques de afundir, unha sombra suave sobre a miña cabeza, a potencia do león correndo a cravarse nunha lanza. Acariñame a calor morna dos días de sol no final do inverno. Dou de comer na man as aves. Caio. E agora, Elena, sí. Somos un dúo cómico. Vale, e esta é a miña resposta. Cando os reloxos despregan os brazos, o tempo emborca no abismo. Teño 51 anos e sei nadar. É propio da miña tribo. Meu pai chámase Miño. Miña nai é Linfa. Eu mesma enxendrei unha filla. Ten o fémur dunha fada. É rica en escamas. Cando nos vemos debaixo da auga, saudámonos con afecto e con certa distancia. Con todo, non amo os ríos. Son deuses grises e arbitrarios. Prefiro velos ao lonxe, metidos nos mapas, menos dados a excesos, xogando as fronteiras. Cando se salta un ano alén da liña, toda precaución semella pouca. Temos realmente moita sorte de estar hoxe aquí e penso que este vai ser un deses recitais dos que dentro duns anos diremos eu estaba neste recital.